Comeza a pavimentación da rúa Francisco Lorenzo Mariño en Aguiño. O alcalde ribeirense fixo fincapé na necesidade de acometer esta obra moi demandada pola veciñanza e destacou os investimentos de máis de 2 millóns de euros que se destinan a esta parroquia de Ribeira. O Concello de Ribeira segue a impulsar traballos de mellora das estradas do municipio e agora é a quenda da pavimentación da rúa Francisco Lorenzo Mariño. O alcalde ribeirense Luís Pérez Barral e parte do equipo de goberno comprobaron esta mañá o avance dos traballos. Unha actuación que levaba máis de 8 anos pois demandada pola propia veciñanza desta parroquia e que hoxe podemos supervisar como se están facendo eses traballos de pavimentación dunha das estradas principais desta parroquia de Aguiño e que vai ver mellorado o seu pavimento, pero tamén garantimos con esta actuación de máis de 160.000 euros pois unha accesibilidade universal para que as persoas que transcorren por esta avenida principal da parroquia pois poidan discorrer entre unha beirarrúa e outra e ademais facémolo con medidas de calmado de tráfico, xa que todos os pasos de peóns van a ser elevados para garantir a accesibilidade universal e a seguridade dos peóns. Segundo afirmou Pérez Barral, a obra ten unha extensión aproximada dun quilómetro. Vai pavimentarse toda a extensión da Francisco Lorenzo Mariño entre a Casa do Mar e o cruce de Aguiño. Evidentemente vai a rematarse esta semana a pavimentación, pero ao longo das seguintes semanas pois procederase co pintado dos pasos de peóns, das liñas de separación, etc. O tenente de alcalde, Vicente Mariño, destacou a importancia de contar por fin con esta obra tan necesaria e demandada polos aguiñenses. Hoy es un día para mí, para este gobierno, de alegría, porque ver estas máquinas aquí trabajando y este asfaltado, pues me llena de orgullo después de todo lo que ocurrió en esta calle a lo largo de tantos años. Hay que decir que después de todos estos años, las vueltas que dio esta calle, hemos llegado nosotros, ha llegado este gobierno municipal y tengo que agradecer también al señor alcalde la disposición en todo momento para encauzar este tema. Nos hemos puesto a ello y en pues escasamente casi en 2 años pues hemos ya, las máquinas están aquí. O rexedor local fixo fincapé na aposta do goberno ribeirense por mellorar os servizos e as instalacións de Aguiño con diferentes proxectos e investimentos. Nos últimos 2 anos temos investido xa nesta parroquia de Aguiño máis de 250.000 euros en servizos básicos. Neste caso son máis de 160.000 euros na pavimentación desta rúa Francisco Lorenzo Mariño, pero tamén máis de 110.000 euros na renovación completa da rúa Curbelo en Aguiño, unha renovación que se fixo ao longo destes últimos 2 anos, onde renovamos o abastecemento de auga potable, pluviais, saneamento e tamén a pavimentación desa rúa para que todos os veciños e veciñas pois poidan desfrutar dunha rede de servizos completamente renovada. E afondou nos proxectos que se desenvolverán tamén nesta parroquia. Temos en execución ou en trámites de poder xa adxudicar obras por valor de máis de 2 millóns de euros nesta parroquia de Aguiño. Nomeadamente, gustaríame destacar 2 actuacións polo seu importe, que son o Club de Remo de Aguiño, que supera o 1 millón de euros, e tamén a renovación do Conservatorio de Aguiño, unha infraestructura vital para o tecido asociativo e para a veciñanza de Aguiño, que está superando os 600.000 euros. Por tanto, son actuacións que demanda a propia veciñanza, que dende o goberno local queremos atender estas prioridades. Ademais de acometer a renovación de servizos que definiu de esenciais, como poden ser a pavimentación da rúa Praia da Ribeira, a Luís Seoane ou a renovación do abastecemento na rúa Cerca. También Castelao también se asfaltará porque en el anterior equipo de gobierno nos dejó ese proyecto, esa papeleta, pero no estaba en esa partida presupuestaria el asfaltado. Este gobierno lógicamente recogió ese guante, acabó la obra y ahora a continuación asfaltaremos también Castelao. Os representantes do Concello apuntaron que grazas a estas actuacións cúmprese co compromiso de investir os fondos públicos nas prioridades da veciñanza.